Hipólito, que nos vas a falar tamén de o título inicial ou final, se non me Institución Logística, Implementación de la Propiedade de adiante. Ben, eu parto da idea inicial de que a fragmentación da propiedade do solo non é un problema desde o punto de vista urbanístico en absoluto, senón que é unha característica propia dos solos urbanizados. A malla urbana está composta esencialmente por dous elementos. Por unha banda, os espazos públicos vacíos, son as verdes, os espacios libres, as calles, as avenidas, as prazas, que configuran unha rede continua que se estende por toda a área urbana, e o outro elemento son os espazos parcelados que están destinados á edificación. O proceso de transformación urbanística é un proceso por unha banda, de urbanización, de creación de infraestructuras e dotacións públicas, e pola outra de segregación, de parcelación, de creación de parcelas destinadas á edificación, de fragmentación da propiedade en definitiva. E máis, a Lei de Ordenación Urbanística e a legislación neste momento vixente en Galicia protexe, en certo modo, a esa estructura fragmentada da propiedade en solo urbanizado. Así, o planeamento urbanístico ten que determinar, unha das súas funcións é determinar a configuración e as dimensións das parcelas edificables. No solo urbano consolidado, a lei non establece cal é a parcela mínima ou cal é a configuración e dimensións das parcelas, pero sí establece para o solo urbano consolidado, que, recordemos, é aquel no que xa ten rematado o proceso de transformación urbanística, no que xa non caben novas actuacións de transformación urbanística, neste solo as parcelas deben ser coherentes co obxectivo de conservar a trama urbana preexistente, a configuración e dimensións das edificacións e da trama urbana existente. En certo modo, polo tanto, está dicíndonos que debe conservarse a estrutura parcelaria histórica. Un exemplo emblemático é, por exemplo, recentemente aprobado definitivamente Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña, no que se establecen distintas ordenanzas aplicables ao solo urbano consolidado e, en xeral, se establece que a parcela, se establecen as determinacións de configuración e dimensión da parcela, en xeral, ven a decirnos que, as distintas ordenanzas, que a parcela debe ser a preexistente no momento de aprobación do plan xeral. En algúns casos fixa outra parcela, pero con dimensións que dan desde os 100 metros cuadrados, 200 metros cuadrados, nas distintas ordenanzas. Por tanto, estamos falando de fragmentación da propiedade. Nos conxuntos históricos xa todavía é máis evidente. Non se permite, di a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia do ano 95, non se permiten modificacións de alineacións, nin parcelacións, nin siquera agregacións da propiedade, nin agrupacións da propiedade dos inmobles. Nos núcleos rurais tradicionais pasa algo semellante ao solo urbano consolidado. Está prohibida a execución de actuacións integrais, están prohibidas as operacións de reparcelación urbanística e outras actuacións de parcelación ou segregación do parcelario original. E a parcela mínima edificable, segundo a lei, nestes núcleos rurales, con carácter xeral é de 300 metros cuadrados, aínda que admite casos excepcionais en que poda ser incluso inferior. Ademais, o legislador encomenda ao planificador municipal para que adopte todas as medidas necesarias para recuperar e conservar a morfoloxía dos núcleos históricos tradicionais e a estrutura parcelaria histórica. Vemos así que a fragmentación da propiedade, desde a óptica do urbanismo, non é en absoluto un problema. Establece sí que a lei determinadas limitacións á facultade de disposición, en lo que aquí respecta, me interesa destacar a imposibilidade de dividir ou segregar parcelas que den lugar a dous ou máis lotes diferentes cando se cumplan determinadas condicións. Por exemplo, cando se teña esgotada a edificabilidade permitida na parcela, non é posible. Ou cando o resto da superficie restante sexa inferior á parcela mínima establecida no plan xeral, entre outros casos.
En fin, no caso das actuacións de transformación urbanística, as actuacións de urbanización teñen por finalidade esencial crear, xunto coas correspondentes infraestructuras e dotacións públicas, unha ou varias parcelas destinadas á edificación conectadas ás redes xerais de servicios exixidos polo planeamento urbanístico. Estas actuacións deben desenvolverse polos cauces e a través dos procedimentos legalmente establecidos na legislación urbanística, para garantir o cumprimento do mandato constitucional de participación da comunidade nas plusvalías xeradas pola acción urbanística dos entes públicos e para garantir a utilización racional do solo de acordo co interese xeral, artigo 47 da nosa Constitución. A utilización racional do solo, conforme ao interese xeral, se concreta polo planificador a través do planeamento urbanístico, no que se determinan os usos e as condicións de edificación. E a participación da comunidade nas plusvalías urbanísticas vaise concretar, no caso de Galicia, na atribución directa ao Concello, ao municipio, do 10% do aproveitamento lucrativo do ámbito de que se trate, do polígono en xeral, ou do área de reparto, segundo o caso. Non se trata de que se ceda, non é só que se ceda o solo correspondente ao 10%, senón que o 10% deste aproveitamento urbanístico non é propiedade privada, é propiedade pública, propiedade do Concello. Se concreta tamén a participación das plusvalías na transmisión gratuita ao municipio dos terreos destinados a dotacións públicas e de aqueles outros terreos que, aínda que non estean destinados a dotacións públicas, resulten necesarios para materializar o 10% do aproveitamento urbanístico, como dicía, xa é propiedade municipal. En fin, se concreta tamén a participación das plusvalías na entrega ao municipio das obras de urbanización completamente terminadas. Así pois, a previsión de edificabilidade pola ordenación urbanística non se integra inmediatamente no contido do dereito da propiedade do solo. A patrimonialización se produce únicamente está condicionada, en todo caso, ao cumprimento dos deberes e ao levantamento das cargas urbanísticas que correspondan, que están dirixidas precisamente a cumprir estes dous mandatos que destaquei, fundamentalmente o de participación da comunidade nas plusvalías urbanísticas. Por eso, a lei proíbe as parcelacións urbanísticas sin que previamente se teña aprobado o planeamento urbanístico que concrete a ordenación detallada do ámbito. Por eso, proíbe tamén, ou declara suspendidas ao otorgamento os procedimentos de otorgamento de licencias ata a aprobación do instrumento de reparcelación ou de compensación. Mentras non se aprobe, está suspendido o otorgamento de licencias de parcelación ou de edificación nestes ámbitos. A Lei de Medidas Urxentes en materia de ordenación do territorio do litoral do 2007 dá unha volta de torca máis e dispón que para o otorgamento das licencias urbanísticas no solo urbano non consolidado é necesario que previamente esteña aprobado o planeamento que conteña a ordenación detallada, o proxecto de urbanización que defina as obras de urbanización necesarias e o instrumento de reparcelación ou de equidistribución, e declara nulas de pleno dereito as licenzas outorgadas sen cumprir estes requisitos. Aquí se produce, interésame destacar aquí, unha disfunción importante, que é o planeamento urbanístico obsoleto. Refírome aos municipios que contan con un planeamento xeral, sea Plan Xeral de Ordenación Municipal, sea normas subsidiarias de planeamento municipal, que, ao non estar adaptados á Lei de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, non diferencian entre o solo urbano consolidado e o solo urbano non consolidado. Estes concellos moitas veces tentan considerar que todos os terreos clasificados como solo urbano son solo urbano consolidado para otorgar directamente a licenza, eludindo, por tanto, o cumprimento dese mandato constitucional de participación da comunidade nas plusvalías, eludindo que ese 10% do aproveitamento urbanístico lle corresponde ao Concello, eludindo as cesións gratuitas de solo para dotacións públicas e para o patrimonio municipal do solo, e eludindo as cargas de urbanización. Temos nada menos que 203 municipios en Galicia neste momento con planeamento xeral non adaptado á Lei 9/2002,
que, por tanto, non teñen clasificado adecuadamente o solo urbano, non teñen diferenciado o solo urbano consolidado e non consolidado, nin distinguen entre o solo do núcleo rural histórico tradicional e o solo do núcleo rural común, nin cumplen os estándares legais de calidade de vida e cohesión social, nin foron sometidos á evaluación ambiental estratégica. Son aproximadamente o 64% dos municipios. Só 27 municipios contan con plan xeral de ordenación municipal plenamente adaptado á legislación vixente, que son escasamente o 9% dos municipios de Galicia. A exposición de motivos da Lei de Medidas Urxentes en materia de ordenación do territorio do litoral, máis coñecida como a Lei dos 500 metros, porque suspendía neste ámbito ao desenvolvemento urbanístico do solo urbanizable e do solo urbano non consolidado, hoxe superado tras a aprobación do Plan de Ordenación do Litoral de Galicia, pois ten unha exposición de motivos de moi recomendable lectura, no que expón precisamente as consecuencias, as graves consecuencias ambientais, económicas e sociais deste planeamento obsoleto. Outra cousa distinta é a estrutura da propiedade no solo rural. No solo que, en principio, entendendo aquí o solo rural ou rústico, exclusivamente os terreos que están excluídos do procesos de transformación urbanística, o que chaman a lei galega o solo rústico, de protección ordinaria ou de especial protección. Estes terreos están destinados, como sabedes, ao uso agrícola, gandeira, forestal, cinexético, ou, en fin, vinculado á utilización racional dos recursos naturais. Goza de grande protección xurídica polos seus valores naturais, culturais, paisaxísticos e productivos, e está excluído dos procesos de urbanización e de edificación. Os propietarios do solo rústico non teñen aquí atribuída a facultade de edificar e, en consecuencia, non existen parcelas edificables. Existen, na terminoloxía do texto refundido aí do solo do Estado de 2008, trataríase dunha finca, non dunha parcela. Unha finca porque é un terreo atribuído exclusiva e excluyentemente a un propietario ou varios por indiviso, pero que non ten atribuída a edificabilidade, mentres que a parcela, o termo parcela, estaría reservado urbanísticamente a aqueles unidades de solo que ten atribuída edificabilidade e uso urbanístico. Pois ben, neste solo rústico está prohibida as parcelacións urbanísticas, porque aquí non están prohibidas as transformacións urbanísticas do solo. Non se trata de crear parcelas edificables, antes ao contrario. Tratase de evitar que se produzan esos procesos de transformación urbanística. E, ademais, establece o legislador estatal que non se poden efectuar divisións, segregacións ou fraccionamientos de calquera tipo en contra do disposto na legislación agraria, forestal ou de similar natureza. E aquí empeza o baile de legislacións que non son contradictorias, pero que establecen diferentes parcelas mínimas aos efectos de división. Así, a legislación agraria establece, a Lei de Modernización e Explotacións Agrarias do ano 95, establece que a división ou segregación dunha finca rústica só é válida cando non dea lugar a parcelas de extensión inferior á unidade mínima de cultivo. E declara nulos e non producen efectos entre as partes, nin con relación a terceiros, os actos ou negocios xurídicos en virtud dos cales se produza a división de ditas fincas contraviniendo o disposto nesta lei. A Xunta de Galicia ten aprobado desde o ano 99 un decreto no que se fixan as unidades mínimas de cultivo, que supoño coñeceredes, sendo en regadío de 2.000 metros cuadrados e en secano, en función das zonas, entre os 2.000 e os 4.000. Non obstante, a Lei de Modernización de Explotacións Agrarias establece unha excepción a esta indivisibilidade das fincas rústicas e permite a división e segregación no suposto de que a porción segregada se destine de modo efectivo a fins industriais ou a outros fins de carácter non agrario, sempre que exista licenza urbanística municipal. Por lo tanto, con isto non nos está dicindo nada. Está permitindo realmente a Lei de Modernización e Explotacións Agrarias as parcelacións urbanísticas, porque a definición de parcelación urbanística é a división dun terreo en dous ou máis porcións destinados á edificación, que é precisamente o que permite a legislación agraria. A Lei de Concentración Parcelaria, polo menos, dá un paso máis e non permite a división ou segregación de fincas de reemplazo
claro que cando o resultado sexa inferior á unidade mínima de cultivo fixada pola autoridade agraria, salvo en determinados supostos que en ningún deles contempla a posibilidade edificatoria. A legislación forestal, a Lei de Montes de Galicia, recentemente aprobada, dispón que non se pode parcelar, nin dividir, nin segregar terrenos calificados como monte ou terreno forestal cando os resultados sexan parcelas de superficie inferior a 15 hectáreas. Poucas parcelas vanse poder dividir en Galicia, porque o concepto de monte, segundo a Lei de Montes, comprende casi todo o solo rústico, exceptuando o solo rústico de protección agropecuaria. En fin, a legislación urbanística galega declara indivisibles as parcelas en solo rústico cando están edificadas, cando se otorgou unha autorización para un uso e unha edificación concreta, e tamén con carácter xeral, salvo que sexa para execución de infraestructuras públicas, equipamentos públicos, actividades recreativas e outros supostos moi limitados. En fin, como resultado de todo isto, podemos observar, se analizamos os datos que nos proporciona o Instituto Galego de Estadística, que se produce no lado dos últimos 20 anos unha fragmentación, unha disminución da fragmentación da propiedade do solo rústico, estou me referindo, en casi 4 millóns de parcelas menos. Pasamos de 15 millóns, de un pouco máis de 15 millóns a un pouco máis de 11 millóns, 4 millóns en 20 anos de parcelas menos. En canto á superficie media en solo rústico, pasamos no ano 92 de 1.600 metros cuadrados como superficie media a, na actualidade, 2.500 como superficie media, o sea que incrementouse en un pouco máis de 900 metros cuadrados en 20 anos, superando agora sí a unidade mínima de cultivo. O problema da fragmentación da propiedade aquí realmente se produce a nivel normativo coa legislación de concentración parcelaria. A concentración parcelaria, aínda que con finalidades en principio agrarias, na práctica se convirte en non poucas ocasións nunha auténtica reparcelación urbanística en solo rústico, para crear parcelas edificables, eludindo además o mandato constitucional de participación da comunidade nas plusvalías urbanísticas. O papel da disciplina urbanística é precisamente no que estamos aquí a falar das parcelacións urbanísticas, evitar que se produzan as parcelacións urbanísticas ao marxen dos cauces procedimentais establecidos polo legislador autonómico, para que, deste modo, garantir ou participación da comunidade nas plusvalías urbanísticas. Ben, un minuto só, de acordo. Os medios de control preventivo e os medios de reacción, xa falou Luís Dabondo, non me vou entrar neles. Sí que vou a falar de alguna das disfuncións que se producen, para rematar a miña intervención, que se producen en relación coa disciplina urbanística. Primeiro problema, a alteración do planeamento urbanístico. Os planeamentos urbanísticos alteranse con moita frecuencia, non en poucas ocasións, para reclasificar solo, recalificar solo, e con isto legalizar parcelacións urbanísticas ilegais ou edificacións ilegais. Esta é unha primeira vía de escape da disciplina urbanística. A segunda, a tolerancia que as administracións públicas teñen ás veces non exercendo a acción de reposición da legalidade ou non executando as ordes de demolición, non acudindo a execucións subsidiarias, senón deixando aí a orde de demolición ou a orden de restitución da legalidade, ou simplemente inexecutando incluso ás veces as sentencias firmes. Isto, ademais, vense agravado por unha reducción de medios personais e materiais na Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Dende o ano 2008 ao 2013, se observamos a relación de postos de traballo, vemos como reduciónse 10 plazas de inspector urbanístico e 8 plazas de subinspector urbanístico, que ven a supoñer unha reducción aproximada de un tercio do persoal de inspectores e subinspectores da axencia dedicados precisamente centrados na disciplina urbanística no solo rústico. Nada máis, moitas gracias.